Na clase de música, a Leire hanlle soar as tripas, cro cro, pero fai ilusión imaginar a Simón comendo no seu pastel. E como todo iso é moi importante para ela, ao saíren da clase de música, contoullo a Miren. Simón xa non se sente só, xa non senta só. E todos os venres baixa do autobús, atopa un pastel riquísimo na súa mochila, o pastel de Leire. Pero hoxe, despois da clase de música, súa nai preguntoulle: Leire, é verdade que lle das o teu pastel a un rapaz? É, contestou Leire sorprendida, chea de vergoña e coa cabeza baixa. Seguro que Miren ou súa nai llo contaron todo. Xa pasou unha semana e Leire aínda sente vergoña, pero súa nai aclaroulle as súas dúbidas. E logo non vas coller a merenda? E Leire colleu o seu pastel e foise. Ao chegar á porta, a nai chamouna: Leire, toma este outro pastel para ti. Leire e Simón tamén veñen xuntos este venres. De que o luns, díxolle Leire, sorrindo ao baixar. Adeus, díxolle Simón. E hoxe Simón tamén foi o último en baixar do autobús, e de camiño a casa sentou nun parque. Mirou na mochila e quedaronlle os ollos moi abertos ao ver que non había un pastel, senón dous. Ñam, ñam, papounos, e deulle ganas de lle dar 2 bicos a Leire.